O ninja Hattori vai correndo sen parar. Sigue o a Guardia Civil non para de roubar. Un fillo de puta, Que tan tirmo me gusta andar na bici así pola noite, a fresca. Ademais, vou de bicicleta que podes socar unha man do manillar e vas así máis cómodo e largarlle a pera si queres, non vai ser o caso, a mellor. Hostia, a banda das mechas californianas non conta que a miña poderosa pedalada. Dios, arrímanseme moito, deben as ter trucadas. El ruso, mira, por aí tienes un atajo, anda. Ai, gracias, e a ver se chego antes. Hostia, tolo polo barroleiro a tomar polo oi, pero non acaba máis. Oi, verás agora no papa explicarlle que é a terceira vez que vou esta semana. Xa me puseron mala cara o outro día. Ai, Dios mío, non podo ir por aí que do traballo. Era para tomar un café, acabamos nos strippers. Que bueno estaba o tipo, por cierto. Oh, que lle pasa ao meu Daniel? Me cago hasta na costilleta de contador e na puta bicicleta de Cristo, hostia. Dixeron un atallo aí de boa fe. Poga puta vez que non me queres zoupar, hostia, vou caer da bicicleta, puta que me pariu, hostia. Daniel, que pasou, Daniel? Contamo. Ai, Dios mío, eses ollos, non estarías fumando por outra vez? Xa sabes que sí, hostia. Eso non está ben. E que me vas dicir, hombre, se vas tirando como libre que bota para atrás. Pois só tomei 25. Puta madre, hostia. Oye, para un pouco, deixa de dar golpes que as cousas non teñen culpa, Vamos a ver, Daniel, que che pasa? Contamo o que che pasa, Daniel, dimo, o que sea. Que me zoupa no colegio, hostia. Non ha de ser eso. Como que non se chego todos os días a casa empavonao? A mellor fano por ben. Sí, claro, para interactuar comigo, para ser... Claro, para ser amigos. Sí, parto unha cara todos os días porque queren a miña amistad. Ten moita lógica, mamá. Ti é verdad que debías fazer uns amigos no colegio caralludos. Veña, Dani, non te poñas así. Compro xa moto. E ti pensas que isto arreglase comprando unha TZR azul que ten genariño no escaparate? A de 50, sí, que a outra non podo. Veña, anda, vamos para casa que che frito un ovo. Apetéceme máis churrasco. Non me vou poñer ahora carbrasas para o churrasco. Tiña que ir vivir con papá. Bueno, home, por favor, un churrasco logo. Non habería outro sitio para discutir que non fora a porta da miña casa. Xa ningún se pode drogar tranquilo na súa propiedade. Ese neno está moi consentido. Claro, tanlle soupando todo fora e non lle soupan nada na casa. E ti agora que tes? Eu teño gana de ir para a casa, pero teño que meter na clase de matemáticas. Ven cá. Hostia, aí vai a rubia. Vamos para allá. Non se pode perder a ocasión. Dios, boto un pouco ao bravío, pero mal sape. Teo un pouco como din na gallega e allá voy. Bien, como te gallé, non contabas que miña astucia. Ai, pegaron yo outra vez. No, esta vez caí eu solo da bicicleta, Pas menos inútil. Que agradable. Chámase Paqui. Pois menos mal que non te pilles das derma. É moi fan do combo. Aí eu tamén. Sí, a ti gusta do combo. Eu a ti non che faltei, Que me vai a gustar a min eso. Que pasa que estou acostumbrado a dicirlle que si a todas as chavalas e ver se lle quito tanga. Ai, boa técnica. Tes máis desas? Sí, por exemplo, uso estes pantalones de camuflaje para que non me vexades a gaita e metervos ao despiste. Hostia, vou ter que ir marchando, que deixei o neno ao lume e teño que cambiar a pota. Bueno, xa nos vemos outro día, Daniel! Que teño prisa. A solución non é escapar. Non escapo, escóndome, que non é o mesmo. Pero, Dani... Se rompe collos, hostia. Ai, co que me pon que lle zoupen. Ose non é espectáculo. Anda, vamos pa aquí. Se foi un diazo, non me partiron a cara, estou moi contento. Hostia, é que vai aí a bici en perfecto estado, que pasou? Bueno, me jodas que me arreglaron a bici para non comprarme a moto. Eso foi un puto chino de mierda, me cago no chino de Cristo. Vou lo preparar eu agora. Cago en Dios. Así que Galloso foi campeón de España de lanzamiento de martillo. Quedó loquísimo. Chino! Non me debo ir pola mosquitera. Chino! Arreglaches metí a bici? Sí. Se me arreglan a bici non me van a comprar a moto. Non se fai falta moto. Tampouco me fai falta que me partan a cara, máis partenme. Que te tens que andar metendo ti neso. Estás moi consentido e estás tocando moito os huevos a tua nai. Pasa pa dentro que te vou preparar. Carallo, vin por lana e salín trasquilao. Non manda con tonterías o señor Minchaki. A que andas, Chino? Collo polas no monte e preparo-as como se foran bonsáis e despois vendo-as a 50 euros. Pero quen pode picar neso? Tua nai comproume 3. Parecía parvo chino. Non son chino, hostia. Mira, tá aquí China. Tá aquí Japón. Eu son daqui, de Muros. Entendestes?
Pois non se acaba, Sa. Se chiblín a plantación que tes aí fora de kiwis e marihuana. Que queres decir? Pa mellor un día podía coller uns kiwis ou unha pouca María. O que? Como te pillo un día indo aos kiwis, cortoche os dedos todos da man, entendido? Mira, eu arregleiche a bici, verdad? Sí. Ti agora tesme que pagar o arreglo. Pero eu non che pedín que me arreglaras. Ai, amiguinho, eso non funciona así, mira, cerra os ollos. Ti imagínate nun supuesto que hai un chavalo que se lle joda a bici e un señor maior moi amable lle arregla. Pero resulta que o chaval non lle quere pagar, porque di que el non lle pideu. Pois ao mellor pode vir o señor pequeno de perilla e redontarlle así que a man na mejilla á cara e saltarlle os dentes todos da boca. Entendeste esa metáfora? Sí. Estupendo. E o mesmo se aplica se devolves tocar os codóns a tua nai. Vale? Sí. Moi ben, eres un chaval moi listo. E agora, a podar. Que che vou sacar os cartos todos do lombo. Ai. E recorda, un kiwi en ayunas é moi bo para o tránsito. Eu non necesito mellorar o tránsito. Sempre se necesita mellorar o tránsito. Mira José Coronado, que cagaba todos os días e seguía tomando yogures. Ata aquí outra lo queda do braxe da Telejaita. Esta semana e a que ven van a ser as dúas últimas nas que vai haber saúdos, porque vou a ter pouquísimo tempo e vou nos a ter que quitar. Así que xa sabedes, se queredes ir nos saúdos, mandadios esta semana, que o próximo xoves é o último no que hai saúdos. Xa sabedes, fogueteo@gmail.com e aí para mandar os saúdos. A semana que ven é a última, despois non decir que non vos enterastes. Un saúdo para Isma, que traballa como un negro para vivir como un funcionario. Outro para Diego, para mandarlle moito apoio neste momento que está pasando tan mal. Como podemos ver, ni siquiera ten pa estrella, está bebendo mau. Sentímolo moito, Diego, moito ánimo. Un saúdo para Borja de parte da súa moza e dicirlle que o rodaballo de Piscifactoría non sabe un carallo. Cousas deles, que eu non provei. Non podo dicir nin que si nin que non. Un saudillo pro amante das farolas de parte do Café do Tanatorio e saudar xa a todos os do Café do Tanatorio, seades quen seades, porque sodes os que máis fotos mandastes, sin lugar a dudas. Un saudiño para os de sempre da Punta Bea de parte do máis pequeno do grupo, que sei que lle facedes pasar moi ben. Un saudiño tamén para Jaime e para Carracedo. Saudar tamén a clase de primeiro ano do ciclo de mecanizado, que son Carlos, Héctor, xa sabes que a consagrada é primeiro así e despois así. Para Fouce, para Xesús Palas, para Santi, outras das chavalitas, para David, que o teu FR sobra de aire nas rodas, a ver se llo baixas, a José Carlos, a Víctor o delegado, a Francisco, a Ángel, a Nico, que acaba de sacar o carné de tractor, moitas felicidades Nico, ao Pascua, a Raúl, a Iván e por último ao Carpinteiro, que aínda que eres un desertor, querente igual. E agora queríamos promocionar a páxina de Facebook Airiños da Susana, botadelle un ollo, e tamén que botedes a Combarro nun concurso de Ferrero Rocher, que creo que é para ver que é a ciudad máis bonita de España, ou non sei que, non sei de que vai. Vos vides, entrades aí e botades a Combarro, que hai que apoyarse entre os gallegos, porque se ganan, el dan bombóns en Combarro, e imos todos despois a Combarro a comer os bombóns como ten que ser. Viva Combarro, que ten unha sonoridade buenísima, Combarro, Combarro, Combarro. Con barro, e con barro me despido. Así que xa sabedes, compartido con todo Cristo, se me queredes decir algo, se me queredes pedir alguna cousa ou que sea, peso está o caixón de comentarios, así que dadlle a like, comentade e suscribidevos, que non costa un carallo, e quedades como adiós. Suscríbete, mardalle al like, suscríbete, mardalle al like. E se te gusta, compartilo con teus amigos. E se non te gustou, mandaría aos teus inimigos e é que tamén polo cu. E é así como se fai. Suscríbete, mardalle al like.